E hoxe temos que volver a falar da Rolda do Outeiro, da cidade da Coruña, o barrio onde máis conflictos están a vivir ultimamente. E hoxe falamos concretamente dun edificio desta rolda, do 137, un edificio onde os veciños denuncian venda de drogas, episodios violentos prácticamente a diario. Hoxe un equipo da Hora Galega entrou neste edificio e o que atopou, a verdade, é que encolle a alma. Falamos de inquilinos que teñen que facer as súas necesidades en caldeiros, sen duchas, sen cociña e vivindo nunhas condicións prácticamente infrahumanas. E moito ollo porque estes inquilinos dignos que están a pagar ata 400 euros por tan só unha habitación, Rocío. É que, de verdad, clama ao ceo, é unha situación precaria de todo e por iso mesmo o Concello da Coruña agora obriga o propietario dese edificio a que o acondicione, é dicir, que mellore a situación de hixiene e, por suposto, tamén de seguridade deses inquilinos, porque lembramos que fai un mes nese edificio houve un apuñalamento, pero tamén lembramos que hai trapicheos e pelexas constantes, e por non falar dese estado de hixiene tan precario, falamos de que non teñen baños, de que non teñen cociñas, de que cheira todo fatal e que ata hai unha praga de chinches que pica os inquilinos. Hoxe na Hora Galega volvemos a estar nese edificio, puidemos entrar, puidemos comprobar o estado tan horroroso no que está e puidemos tamén comunicarnos co propietario do edificio. El que nos di, pois, dende logo, que el non é o propietario de todo o edificio, que hai máis propietarios, di que este tema se lle foi das mans e que o que agarda é que o Concello clausure todo o edificio e así se acaben dunha vez por todas os problemas. Por exemplo, no noso piso nin cociña, non funciona o retrete, non funciona a cisterna xa fai polo menos 4 anos, está o piso que cai a cachos, cai o techo, e non se pode vivir así. Ora levarei sobre 6 meses ou así, pero xa estuve fai 3 anos e non estaba así. En cousa de 3 anos foi isto cada vez a peor. Cantas persoas vivides nese piso? No piso que estou eu agora somos 6. Compramos un hornillo e cada un fai a comida na súa habitación, o que ten hornillo e o que non ten que ir á cociña económica daqui da Coruña e coller a comida ali. Paso o día na habitación, como na habitación, fajo incluso as miñas necesidades, temos un cubo para vaciar no retrete todos os días pola mañá, porque non se pode, non funciona. Que é o que tes nos brazos? Picaduras de chinches. Chinches, pulgas e demás. Das plagas que tedes dentro do edificio? Sí, dentro de casa. Yo me paso todas las noches despierta porque no paro de que me están picando seguido. Lo paso fatal, la verdad. Non podemos salir da habitación, sales ao portal e o problema que hai ca delincuencia, ca droga, con toda a merda. Non che deixan dormir toda a noite, son 24 horas ao día, pim, pam, jaleos, follóns, puñaladas, pelexas, fan de todo, está o portal inadmisible, cheira a mesos, cheira... Non se Son as pode. súas necesidades ali. Comen aí, xente que durme aí, pasa a noite aí, bueno. Hai un problema grande con este edificio e con 2 narcopisos máis que hai no barrio, pero tamén é certo que aquí non é xente ocupa. Aquí hai un propietario que lle ten alugado as habitacións en condicións a mellor non adecuadas, non? Pero bueno, sí tamén podo decirvos que a policía está aquí todos os días, outro día estuvo o Concello, están todos pendientes deles, a solución pois non se calé, que o propietario pegalle unha revisión ao edificio que ten que saber como está e que cando alugues algo que sexan unhas condicións a que esta xente poda vivir dignamente. Nós, por exemplo, estamos pagando 400 euros por unha habitación. O da lado que un paga 300, o do outro lado paga 300 e está sacando 2.000 euros a un piso que non os vale. O propietario ven día 25 e o día 1 a cobrarlle a todo o mundo. Como non lle pagues, colle as súas cousas, xa as tira no cubo da basura e quedas na calle. Ninguno hace nada, le da exactamente igual. Ya llevan así años, hay gente que lleva muchos años así y cada vez va peor. Pensades que non vai obedecer? No.